<laughs> sigo vos contando. Esta finca en concreto, ah, sí, é eh, A canadense Bárbara Philip, Master of Wine, adentrouse estes días nos viñedos chantadinos no marco da súa visita a denominación de orixe Ribeira Sacra dentro dun periplo por algunhas áreas produtoras de España. O Consello Regulador recibiu a esta integrante do Instituto de Masters of Wine, considerada unha das institucións internacionais máis prestixosas do mundo do viño, con sede no Reino Unido. Esta experta xerente desta de establecemento, impulsora dunha consultoría relacionada co sector e tamén columnista especializada, percorreu varias adegas en distintas subzonas da Ribeira Sacra, comezando o seu traballo por unha cata de máis de 30 referencias na sede deste organismo en Monforte, quería empaparse deste territorio, elevar información e os nosos viños a Canadá. Isto foi o que nos contou e a súa primeira impresión sobre os viños. Encántanme, son moi diferentes porque son intensos. Os tintos de mencía son todos intensos, pero moi frescos e moi bebibles. E os brancos que provei, algúns como os godellos, moi interesantes. Complexos, con frescura, pero tamén ben ligados, polo que rapidamente gostei destes de viños. Tamén lle preguntamos arredor da paisaxe e a terra onde se producen estes viños, difícil de comparar con outras zonas que coñece pola súa singularidade. Creo que é completamente única. Algunas zonas lembranme un pouco o Val do Douro en Portugal, polas terrazas, pero isto é moi verde. Tamén me lembra algúns lugares en Francia, un poquinho Alemanha nas pendentes, pero tamén algo a costa mediterránea en Francia. En realidad é como unha combinación de moitas cousas verdadeiramente individual. It's like a combination of so many things and it's absolutely individual. Antes de visitar a Ribeira Sacra, esta experta canadense viña oindo falar cada vez máis sobre esta área, viños dirixidos ainda a non moitos consumidores, pero grazas ao traballo do sector en progresivo crecemento. Dende aquí, representantes do Consello Regulador e a de Gueiros acompañaron esta nova visita coa que se abren novas posibilidades comerciais para toda esta área. En Canadá xa se coñecen algúns viños da Ribeira Sacra. Para nos é moi importante pois, que se achegue xente tan, tan, tan interesada en probar os viños desta zona, conocer, sobre todo, eh, directamente a, a zona, non? porque bueno, é unha forma de dar dimensión non só aos meus viños, senón a toda a zona, a toda a Ribera Sacra, non? que é o, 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 o que considero importante, que, que cada vez se, xa, xa xamos un poquinho máis conocidos no mundo. Non? Que crees que é o que máis lle sorprende pois este tipo de visitas profesionais e e que veñen do estranxeiro de todo isto? Home, así de primeiras eu penso que a paisaxe, non? O sea, onde están ubicados os viñedos, a zona, todo, todo, todo o tema da paisaxe, pois é un pouco o que máis chama a atención. Pero, bueno, despois os viños, pois, desde logo, pois, eh, eh, pois eh, vemos que están gustando, que están caixando en, en sitios tan, tan diversos, non? Eh, se están interesando por eles, e eh, penso que iso tamén é un pouco importante, non? Que, que, que ao final que o que guste Eso os viños, non? Pensaches ¿no algunha vez que chegarían tan longe? Hai tempo. Eh, bueno, a verdade que nunca pensei, nunca pensei neso, pero a verdade que igual superou un pouco as expectativas, non? Bárbara Filip escolleu estas verbas para definir, en poucas palabras, a Ribeira Sacra. I love it. I think it is it's green, peaceful, fresh and delicious.